A cidade de Ourense construíuse nunha ladeira separada un quilómetro da ponte sobre do río Miño, xunto a unhas abundantes fontes termais, coñecidas popularmente como as Burgas. A forma urbana do recinto do Ourense medieval tiña forma oval, cun forte estreitamento entre a igrexa de Santa María a Maior e as Burgas. Dende cada un dos extremos saían polo norte a corredoira cara a Monforte e polo sur a estrada de Allariz e Castela. A poboación quedaba bordeada no seu costado sur polo río Barbaña, afluente do Miño. O viario longitudinal da vila adaptábase ás curvas de nivel, mentres que as rúas perpendiculares tiñan unha forte pendente. Unha hipótese sobre a que podería ser o primeiro asentamento na zona das Burgas nos arredores da Vía Romana contraponse coa tradicional imaxe dunha cidade eminentemente campamental que tería xurdido nas proximidades da ponte como enclave militar. Tendo en conta estas dúas hipóteses, e fose como fose, a cidade desenvolveuse na ladeira apoiándose nas curvas de nivel na cara sur da catedral, no lugar no que xurdirán as rúas medievais da poboación. Posteriormente, no século XV, a este viario sumouselle unha estrutura perpendicular de rúas con forma de espiña de peixe, que terían por eixo a rúa Juan de Austria, onde se instalaría a colonia xudea. Finalmente, o desenvolvemento da vila fíxose a través de camiños que unían coa ponte, polo que o moderno Ourense rematou por entrar definitivamente en contacto co río Miño. O paso do Miño resolveuse dun xeito definitivo durante a romanización, coa construción dunha gran ponte de pedra de cantaría granítica, do que se conservan as pías orixinais. Os arcos serían refeitos con posterioridade na Idade Media, a excepción do primeiro polo lado esquerdo, que se considera orixinal. Ourense contaba con varias torres defensivas repartidas polo seu casco, dependentes do concello. As tapias das casas limítrofes co campo facían a función de cercado da cidade, xa que dispoñían das portas situadas ao fondo das correspondentes rúas, que se podían pechar en caso de asedio ou ataque inimigo. Fora do recinto amurallado atopábase o convento de San Francisco, mentres que os dous segmentos urbáns se articulaban en torno á catedral e á Trindade. No primeiro, situado ao norte, as rúas ordenábanse en espiña de peixe, ocupando o conxunto catedralicio unha parte sustancial do lado meridional da trama. O lateral sur do casco estaba ocupado na súa metade polas hortas da Abadía da Trindade, mentres que no resto tiñan o seu asento diversos gremios de artesáns que daban nome aos emprazamentos nos que se atopaban. O centro neurálxico do casco histórico é a catedral, e arredor dela esparexanse rúas, ruelas e praciñas, xunto con zonas de soportais, escalinatas e quebras urbáns, que ofrecen perspectivas e efectos da escenografía barroca, como é o caso da fachada da Igrexa de Santa María da Nai de Deus ou a fachada de Santa Eufemia, na que se deformaron todos os seus elementos para ofrecer unha visión frontal plana nun sorprendente exemplo de trampantojo visual acadado con arquitecturas oblicuas. Os sectores de maior poder adquisitivo realizaron, como noutras capitais galegas, unha arquitectura selectiva para a residencia do clero e da nobreza local.
As defensas do Ourense medieval comezan pola mesma catedral que pronto estivo dotada de torres e ameas, sendo as súas cubertas o máis elevado baluarte defensivo da cidade. O tratar de explicar o senso arquitectónico dos dous conxuntos escultóricos máis importantes das catedrais galegas, os Pórticos da Gloria en Santiago e do Paraíso en Ourense, xurda dúbida sobre o significado real destes dous monumentais conxuntos construídos como a grandes pórticos, pero non como a grandes accesos, algo que xera dúbidas e interrogantes difíciles de despexar. O Pórtico do Paraíso non se transformou nun acceso directo ata mediados do século XX, cando o arquitecto Pons Sorolla realizou a escalinata que coñecemos na actualidade. A catedral, que mide 84 metros de longo por 43 metros en transportadas do cruceiro, foi iniciada polo bispo Don Pedro Seguín na segunda metade do século XII. As naves foron cubertas con bóvedas góticas de cruzaría que non estaban previstas no proxecto orixinal, o que obrigou a apoiar os nervos diagonais sobre capiteis colocados como mensulas na cima dos piares. O bispo Don Vasco Pérez Mariño trouxo no século XIV a Ourense a imaxe do Cristo crucificado, que actualmente se venera na Capela do Santo Cristo. O baldaquino barroco suxeito por Ánxeles, realizado por Domingo Andrade en 1678, é unha réplica dos baldaquinos da Catedral de Santiago e do que cubría o altar do Mosteiro de Oseira. A desbordante ornamentación dourada do conxunto da capela é un firme recordatorio do recargado luxo do barroco americano. A liberación de engadidos na cabeceira da catedral permite apreciar a obra románica, o deambulatorio e o gran cimborrio do século XVI, a auténtica xoia do gótico galego. Este cimborrio foi construído polo arquitecto Rodrigo de Badajoz nos primeiros anos do século XVI. A súa planta octogonal soporta tres pisos de grandes fiestras, rematándose con cresterías e pináculos. Na Capela Mayor, o escultor Cornelis de Holanda levantara un retablo hispánico flamenco semellante ao que xa fixera o mesmo artista para a Catedral de Lugo. Varios bispos desta diócese xacen nos muros desta catedral. Os seus sepulcros, instalados baixo arcosolios con tallas xacentes, forman un dos mellores conxuntos de esculturas góticas de Galicia. O Museo Arqueolóxico Provincial foi reconstruído polo bispo Don Diego Velasco no século XII e posteriormente reformado no XIII. Inicialmente foi construído como pazo episcopal, no lugar no que se supón que estivo antes situado o Pazo dos Reis Suevos de Galicia. As fiestras da fachada norte e as arquerías do patio son os elementos máis destacables deste histórico edificio. Os franciscanos establecéronse en Ourense antes de 1238, sendo denominados polos documentos da época como frades menores. No século XIV levantaron o seu convento co claustro no lugar de Vista Alegre. Tras a desamortización dos conventos no século XIX, o exército fixose cargo das instalacións franciscanas ata que en 1998 pasaron a mans do concello. A igrexa franciscana foi trasladada en gran parte durante o ano 1928 ao seu actual emprazamento no campo de San Lázaro. Despois do período neoclásico, as tradicionais ordes clásicas refuxáronse na arquitectura promovida dende a administración pública. Exemplo disto é o acontecido co Concello de Ourense. O eclecticismo deste edificio estivo condicionado polo interese dos edís de contar cunha enfática decoración repleta dos elementos formais da linguaxe clásica. A obra máis salientable do primeiro eclecticismo ourensá é o Instituto Provincial, proxectado e construído tras non poucas avatares
polo arquitecto Antonio Crespo. Mientras la fachada emplea un diseño clasicista propio de los edificios institucionales de época, no monumental salón de actos recrea una decoración garneriana solemne barroca realizada por el pintor Ramón Parada Justel. En 1937, el arquitecto municipal Manuel Conde Hidalgo proyectó la Plaza de Abastos de Ourense, un notable edificio ecléctico dotado de un singular empaque arquitectónico. Un dos ejemplos más pintorescos y originales do neogótico galego que data de inicios del século XX es la construcción en Ourense de un conjunto formado por un templo panteón y un par de pazos destinados o asilo de nenas orfas das clases trabajadoras, o Colegio do Santo Anxo. O autor do proxecto, o arquitecto ourensá Daniel Vázquez Gulias, inspirouse para o seu proxecto inicial no modelo inmediato que tiña no Colegio do Pilar de Madrid, que acababa de ser rematado polo arquitecto Manuel Aníbal Álvarez, quen empregara un tipo de ordenación formada por un templo central neogótico flanqueado por dos edificios laterales que se unían a iglesia mediante soportales. No interior de este templo atópase a tumba da benefactora Dona Dolores Santa Marina, una obra que realizó en 1922 o escultor Asorei. Tampoco podemos esquecer a indeleble pegada deixada en arquitectura cosmopolita por las casas con galerías finiseculares, obra do arquitecto Daniel Vázquez Gulias, quien con su singular modernismo, cargado de nostalgia ecléctica, transformó la imagen tradicional de la ciudad, sin que arquitectura contemporánea pudiese competir con un patrimonio tan rico y variado como el que se acrisoló no sé un pasado histórico. Si se contasen las siete maravillas de Galicia, las Burgas estarían entre las primeras. Como a un milagre de la naturaleza, estas acuíferas bocas do interior da terra vomitan incesantes auga fervendo de ata 70 grados.